Bos días de novo a todos e a todas. Nos traemos aquí ao Pleno da Cámara unha situación que é suficientemente grave, que foi debatida en comisión, pero nos sorprende que o Partido Popular non asumise a nosa proposta e por eso queremos dar outra oportunidade para que se faga. Porque nun país donde fai pouco tempo sufrimos un accidente ferroviario que costou a vida a moitísima xente, non deberíamos consentir que os poderes públicos miren para outro lado cando todos os días se pon en risco a vida de centenares de persoas que utilizan o eixo atlántico para acudir aos seus postos de traballo, aos seus colexios, aos seus institutos ou ás súas universidades. No Concello de Caldas de Reis existe un aeródromo absolutamente ilegal que é un exemplo da convivencia das administracións con promotores de accións ilegais, porque se fixo modificacións legais a medida para que un aeródromo que se fixo sin ningún tipo de permiso fose pouco a pouco acabando posibilidades urbanísticas, pero que a día de hoxe é ilegal por dúas cuestións fundamentales. A primeira é que existe unha orden de paralización de obras que, a pesar de estar vixente a orden de paralización, se continua utilizando este aeródromo e, por tanto, ponendo en risco a seguridade dos usuarios do tren do eixo atlántico deste país. E este tanto así que hai dúas actas da Policía Local de 18 de marzo e 6 de marzo que son canto menos para ter en conta por este pleno. A primeira dice textualmente que existindo o decreto de paralización de obras e actividade se informa a unha persoa que chamou a Policía Local que a través da nosa jefatura fixose saber que hai unha orden verbal emitida por alcalde que permite a utilización para actividade. Unha obra pechada con autorización verbal dun alcalde para que se continue ponendo en risco a seguridade da xente. E se continua ponendo porque hai tamén un acta da Policía Local de 6 de marzo donde se explica que un helicóptero aterrou nesas instalacións. E cando a Policía Local acude, o que fai o señor helicóptero é apartalo para o lado para despegar desde fora do aeródromo. Por lo tanto, estamos ponendo en risco a seguridade dos nosos veciños e non facemos nada. E non é un tema que este inventando a Alternativa Galega de Esquerdas. Existe un informe que de forma expresa avala que este proxecto é incompatible coa seguridade do tren do eixo atlántico. Un informe de Adif que di expresamente o seguinte: la cota das instalaciones ferroviarias sobre el terreno é superior aos 14 metros marcados como gálibo vertical en el proyecto del aeródromo recibido. Por tanto, se considera que el proyecto actual con los gálibos marcados es inviable en términos de seguridad. ¿Qué queremos decir con esto? Que tenemos los mecanismos suficientes para evitar un drama y los poderes públicos miran para otro lado. No solo miran para otro lado, sino que están consentiendo la utilización de este aeródromo y por lo tanto serán cómplices de las futuras situaciones que se puedan dar. Es tanto así que el último responsable de la seguridad ferroviaria de un país, sea el delegado del gobierno, ese infame delegado del gobierno que se opone a acudir a esta Cámara a dar explicaciones, que manda a las policías contra las trabajadoras de Cuca, que persigue y fai una carga contra los poderes del cerco, ese mismo es el responsable de controlar la seguridad ferroviaria de este país y no que es capaz de poner encima de la mesa que se está utilizando un aeródromo ilegal y por lo tanto poniendo en riesgo la vida de los vecinos de este país todos los días. E máis, onte mesmo, dos trens que circulaban por esa vía pararon a mitad de ese viaducto. Desconhecemos a situación de por o que, pero a realidade é que eses pasaxeiros tiñan perigo porque están convivindo con unha infraestructura ilegal que ten perigo para as súas vidas. Pero se isto fose grave, que un promotor privado que fixese unha infraestructura ilegal e perigosa para nós, tan grave como eso é, digamos, a utilización por parte das administracións públicas desta obra. Primeiro, administracións públicas que participan de forma oficial na inauguración dun aeródromo ilegal. Deputación de Pontevedra, o señor Luzán, participa nunha obra ilegal. E se nega a explicar agora como unha obra ilegal que é peligrosa para a seguridade dos veciños, recibiu cartos públicos. Porque hai que dicir aquí que esa pista que foi ordenado levantar o seu asfaltado recibiu posteriormente maquinaria da Diputación Provincial para facer obras. A Diputación Provincial mandou maquinaria que é de todos os xentes deste país, que se pagan cos impostos de todos, para facer obras nun aeródromo ilegal, sin ademais ter nixera un proxecto de obra, ningún orzamento.
Como se pode observar na foto, maquinaria pública traballando nun aeródromo ilegal que pon en risco a seguridade das xentes deste país. Estará preocupado polos patos, pero eu estou máis preocupado pola vida da xente que se pon en risco con cartos públicos. Pero non só iso. Neste país temos unha axencia da seguridade da legalidade urbanística que está gastándose moitísimos cartos públicos para decir non pechemos os ollos ante a ilegalidade e, polo tanto, actuemos contra a ilegalidade. Se fose a casa dun veciño, se fose unha chabola de alguén que non o pode pagar, estaría derrubando. Pero sí, como é un aeródromo que ten o consentimento da administración pública de todas, por desgracia, deste país, desde a local, a autonómica. Entonces ese anuncio que dice non pechemos os ollos, non é capaz de ver que detrás hai un aeródromo ilegal que pon en risco a vida das xentes do noso país. Por lo tanto, señoras e señores do Partido Popular, yo plantexamos durante a comisión, vostedes non deberían dormir tranquilos esta noite si continúan consentindo que un aeródromo ilegal sea utilizado de forma ilegal e, polo tanto, ponendo en risco aos nosos veciños e as nosas veciñas. E a Alternativa Galega de Esquerdas non está en contra dos aeródromos, non pretende que non se construa neste país. O que queremos é que se paga coa legalidade vixente. Esa legalidade que non é a nosa e que en moitos casos non compartimos, pero que se paga coa legalidade vixente. E o que queremos tamén é que se é tan necesario para ese entorno, como se dí, non compartimos, o que deberá de facer este país é plantexar unha alternativa. Porque temos uns gobernantes que poñen en risco o noso país por varias cuestións. Un aeródromo ilegal que non pode ser utilizado porque non ten as autorizacións oportunas da Axencia da Seguridade Aérea e, polo tanto, unha licencia que necesita os informes sectoriais oportunos como este para ter licencia de uso e non é o caso, non pode ser que estea incluído no Plan Territorial de Emerxencias de Galicia. Como se entende un país que vai un Plan Territorial de Emerxencias que, polo tanto, será aquel que teñen que utilizar cando hai unha emerxencia neste país, que contempla no seu plano e nas súas infraestructuras dous aeródromos como seguinte: un en Caldas de Reis, que é ilegal e, polo tanto, non debe existir, pero está nun informe oficial desta Xunta de Galicia, e outro como da Lanzada, que agora é un aparcamento. Pero que goberno hai neste país que é capaz de poñer en risco a vida da xente e, ademais, fai un plan de emerxencias onde contempla dous aeródromos, un ilegal e outro que non existe? Despedimos que de unha vez por todos actúen e poñan encima da mesa os mecanismos oficiais oportunos dentro da delegación do goberno, pero tamén dentro da xente da delegación urbanística, que ten o documento nas súas mans, para que actúe e de unha forma definitiva se elimine este risco para a cidadanía. Porque neste país hai dúas normas. Hai unha norma para o povo, para a xente do povo, que é de obligado cumprimento e se non se cumpre se demandan as forzas de intervención policial, e outra para aqueles que son amigos dos gobernos de turnos, aqueles para os que vale todo, aqueles que poden facer un aeródromo nunha zona de concentración parcelaria, sobre un camiño portugués, sobre elementos patrimoniais importantes, que son capaces de modificar as normas urbanísticas dun concello ad hoc para que sea legalizable o que é a pista, non así o seu uso. E que, ademais, teñen a capacidade de que cartos públicos sean utilizados na propia obra. Quero recordar que, ademais, este país investiu e sigue investindo na recuperación do río que pasa o carón desa infraestructura centos de miles de euros, porque despois do desastre de Brenta había que rehabilitar esa zona. E a rehabilitación desa zona pasa por un aeródromo ilegal que defende e, ademais, son capaces de ser protegidos por parte da administración galega. Eu fago un chamamento moi sencillo. Neste país vivimos un desastre brutal, un accidente que evidentemente ten responsables políticos que, por forrar 4 pesos, condenaron a moita xente deste país e fora deste país. Por tanto, aprendamos desas cuestións e tomemos unha decisión política que non continue ponendo en risco esa situación. Porque se mañana hai un accidente, eu seré o primeiro a vir a reclamarles os que hoxe non queren evitar esa situación de risco. Con que cara poderemos mirar aos accidentados ante unha situación de risco recoñecida pola administración pública se dende este Parlamento non tomamos medidas? Se dende o Goberno da Xunta seguimos mirando para outro lado simplemente porque alguén en Caldas se quere echar unos bueos?
No puede ser. Tenemos que actuar de forma contundente y, por lo tanto, espero que el Partido Popular recapacite, apruebe la iniciativa de Alternativa Galega y ponga un mínimo de cordura a una situación que es absolutamente inasumible para nuestro grupo y para el conjunto de la ciudadanía. Más nada, de muchas gracias.